O pasado fin de semana tiveron lugar as eleccións nas confrarías de toda Galicia. Os resultados poden ter unha importancia significativa na Ría de Arousa, xa que nesta ría atópase a Asociación Rañeiros, unha agrupación que xestiona os bancos de libre marisqueo e que agora pode quedar sen apoios para continuar. É bastante preocupante, decir, xa polas notas de prensa que escoito, pois algún cree que a Cofradía da Illa é a asociación. A asociación no seu día intentouse facer que a formaran as 12 cofradías, non se foi capaz de integrar todas as cofradías dentro da asociación. A asociación conta na actualidade co apoio das confrarías da Illa, do Grove, de Cambados e de Vilanova. Os cambios na dirección dos dous últimos pósitos poden facer desaparecer a Rañeiros. Aínda así, dende a asociación reuniránse con todos os patróns maiores para decidir o seu futuro. Non vai quedar outra, é dicir, unha vez estean os patróns maiores elixidos, o lógico é facer unha reunión para ver que medidas se toman en cara á asociación, si queren seguir traballando desta maneira ou creen que a outra maneira é que gestione a administración como se facía antiguamente. As críticas a Rañeiros veñen dadas principalmente por dous temas concretos. Un deles é a súa xestión. Critican o que é a gestión da Asociación Rañeiros cando eles, na súa propia casa, nas súas propias cofradías, están tendo problemas similares aos que está tendo a asociación pois nos Lombos, como en Boído e en Cabío. Outros críticos piden a división dos bancos de libre marisqueo. Viable porque en que proporción se fai o reparto, porque por número de mariñeiros a flote, nós temos casi o 50% da flota da Ría de Arousa. E se é por pedir, pois eu pola maior flota que teño pediría Lombos, Boído e Cabío, e incluso todo o libre marisqueo. E despois eu daría un cacho a cada un. Falo por un maioritario de mariñeiros e creo que ese non é o camiño. Segundo o actual presidente de Rañeiros, o camiño pasa por buscar unha solución entre todos para rexenerar os bancos marisqueiros e estudar e solucionar os problemas que lles afectan. A asociación o que intentou sempre é regenerar e facer algo polo sector, e que fora o sector o que gestionase o libre marisqueo. A día de hoxe non foi capaz de facerse porque a maioría das cofradías non se involucra ni lle interesa gestionar propiamente o recurso, non sei por qué. O día 15 terán lugar as reunións nas diferentes confrarías para elixir os seus patróns maiores. Posteriormente terá lugar a reunión de todas as confrarías para decidir a continuidade de Rañeiros. En caso de non ter apoios, a opción máis probable é que a xestión dos bancos de libre marisqueo se transmitan á Consellería do Mar.